Bueno, en primeiro lugar, moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas por achegarvos aquí para a presentación da persoa que propoñemos como candidato a xerente por parte da nosa candidatura de H2040. Agora vos farei unha presentación máis do seu currículum pormenorizada. Juan Porrúa Pardal, que está aquí ao meu lado. Pero como a xuntanza que tuvemos con vos co debate, o debate se fixo antes de que empezara a campaña, pois tampouco tuvemos a oportunidade de presentarvos a todo o equipo. Entón, quería facer un pouco a presentación de cada un dos membros do equipo, despois presento un pouco o currículum de Juan e finalmente a idea é que poidades falar, debatir con el tamén quere presentar as súas ideas. Ten clara algunhas das peticións que eu lle fixen, entre outras que a RPT era unha urxencia, que queremos ter unha universidade de calidade. De feito, a nosa primeira liña estratégica do programa é calidade, pero calidade non só na docencia, senón tamén na investigación e tamén na xestión, porque sabemos que temos unha boa universidade, pero queremos ter unha universidade excelente e que todo o mundo veña a traballar contento, encaixar os problemas que hai nos servizos, analizalos e intentar melloralos. Paso entón á presentación. Bueno, a primeira, que é a candidata a secretaria xeral, María José Bravo Bos, todos a coñecedes, leva connosco 2 anos e medio, co cual coñece casi 3, coñece o traballo da Secretaría Xeral, ten algúns retos por diante, entre outros ser a fedataria do que ocorre na universidade, a nosa secretaria nos consellos de goberno, nos claustros e outros órganos colexiados, pero a súa vez tamén traballar coa normativa de convivencia para que todos poidamos convivir moitísimo mellor e tamén o reto de refacer todas as normativas que sexan acordes á nova lei, á nova LOSU e tamén aos novos estatutos que están pendentes de aprobar. Bueno, a seguinte é Emma Torres Romai, que actualmente non sei onde anda por aí, vale? Emma actualmente é a decana da Facultade de Comunicación. A raíz das xuntanzas que tuvemos estes días, tanto de pre-campaña como agora durante a campaña, detectamos que temos algunha eiva na parte de comunicación interna. Comunicamos moi ben a través do DUBI, comunicamos moi ben para os xornais, facemos moita comunicación externa, pero o que nos falta é falar moito entre nós, e mellorar esa comunicación interna. De feito, propoñemos un consello de campus de Vigo, do campus de Vigo, igual que hai no campus de Pontevedra e no campus de Ourense, e tamén propoñemos unha escola de decanos e directores dos centros para que nos trasladen os problemas dos centros. No que tamén invitaremos xente das consellerías, de outros servizos. Queremos que falta moito diálogo, que queremos facer ao longo deste tempo. O seguinte é Pablo Cabanelas Lorenzo. Pablo é profesor da Escola de Comercio e candidato á vicerreitoría de Economía, Estratexia e Emprendemento. Non se pode facer unha estratexia sin considerar a parte económica da universidade, iso temos moi claro, e ademais incluso queremos que se poida captar fondos das empresas. Ele é experto en marketing, non sei onde anda Pablo, está aí na mesa. É experto en marketing e pode facer ese traballo de conectar coas empresas para captar cátedras, mecenado e outras funcións que se poidan derivar dese coñecemento máis directo cas empresas e que tamén as empresas coñezan mellor o que facemos na universidade. A seguinte é Eva María Lantarón Caeiro. Eva é a actual vicerreitora do campus de Pontevedra, todos a coñecedes, pero agora vai levar a tarefa de estudantes e captación. A parte de captación é moi importante porque sabemos que imos ter un descenso demográfico importante no ano 28 e, polo tanto, temos que facer moito fincapé en captar estudantes tanto de Latinoamérica, polo mesmo idioma, como tamén de países lusófonos que se acheguen máis facilmente polo tema de galego. Aproveito para decir que Emma tamén vai levar en comunicación e normalización lingüística. Nós temos unha aposta moi firme polo galego para manterlo na universidade e que se preserve a nosa lingua.
A seguinte, Alma Gómez Rodríguez, do campus de Ourense, da Escola de Informática, vai levar a vicerreitoría de extensión universitaria. Entre outras cousas, pois tamén todo o tema de diversidade, inclusión e incluso vaise facer cargo da coordinación do PUN, no que queremos pois facer un centro específico para eles por ese papel social que consideramos que ten a docencia para as persoas maiores, non? Para esa docencia e ese coñecemento ao longo de toda a vida. O seguinte, Félix Quinteiro, que casi leva un ano con nós, neste momento como vicerreitor de Planificación, e vai levar a Vicerreitoría de Infraestructuras e Sostibilidade. Ten grandes retos porque temos moitos edificios con moitas eivas e moitos problemas que se dan nos edificios, pero xa neste tempo pois, amosou que quen de levar ben ese traballo. O seguinte, Iago Pozo, que vai levar a Vicerreitoría de Internacionalización e Cooperación ao Desenvolvemento. Iago é profesor na Escola de Enxeñería de Minas e Enerxía e actualmente director de área na Vicerreitoría de Internacionalización, co cual pois, tamén coñece perfectamente, pois, foi a moitísimas ferias, está ademais moi disposto a viaxar, é moi importante para esa aposta de internacionalización que temos que facer na universidade, polo tema de captación que decía antes e tamén polo tema de ser máis atractivos para o estudantado. Queremos ter titulacións conxuntas, titulacións dobres con outras universidades e que eso faga que sexamos únicos na Universidade de Vigo para atraer estudantado de fora e estudantado que poida chegar á universidade. Tamén nese caso queremos facer un centro de benvida para acoller a todas as persoas, tanto estudantes como profesorado que chegue á universidade e persoal investigador tamén. O seguinte, Javier Roca Pardiñas, catedrático de Estatística na Escola de Enxeñería Industrial e vai levar pois, a Vicerreitoría de Investigación e Transferencia, en principio a que estou levando eu. Coñece moi ben porque actualmente é director do Centro de Investigación de Tecnoloxía de Matemática de Galicia. Ten un claro apoio e perfil no ámbito da transferencia, co cual pois, pode levar perfectamente esa vicerreitoría tamén e ten moita experiencia. A seguinte, pois Adela Sánchez Moreiras, que actualmente é vicerreitora de profesorado, vai levar a vicerreitoría de profesorado, ordenación académica e titulacións. E Adela, pois no último ano e medio, pois tamén demostrou ser quen de ser unha persoa conciliadora, negociadora, con moito traballo, digamos que está pois, a nivel de Manolo Ramos, o cual pois, é un orgullo. E, polo tanto, creo que tamén amosou que ten experiencia e que ten capacidade de traballo e queremos, ademais, que as titulacións ten que estar, a PDA ten que estar conxunta co POD e facer ese traballo máis organizado e conxunto. O seguinte, Luís Álvarez Sabucedo, profesor titular da Escola de Enxeñería de Telecomunicación, vai ser unha persoa que vai levar a transformación digital. Todos falamos da IA, todos falamos que a IA está aquí, de feito tedes neste momento unha formación en unha microcredencial en IA para vos, para a xestión. Queremos introducir a IA na xestión, queremos analizar todos os procedementos, intentar melloralo e facer esa desburocratización real para poder facer moito máis traballo que sexa de calidade, non? Que sexa máis útil e que sea máis útil para todos. Moitas veces pois non nos dá tempo a facer protocolos nos servizos para pois, cando haxa baixas, cando haxa reemplazos, porque vivimos nunha situación estresante. Pois queremos intentar facilitar. A idea é facer un análise de todos os procesos xunto coa xerencia e intentar mellorar todo iso. Ademais, tamén Luís vai levar a parte de innovación educativa. Para o profesorado, que estades aquí tamén, temos que cambiar o xeito de ensinar, os modelos de ensinanza-aprendizaxe, de profesor-estudante, e facer un repositorio de ferramentas que poida utilizar todo o PDI. O seguinte, o Javier Rodríguez Rajo, candidato a vicerreitoría do campus de Ourense. Javier tamén ten experiencia, xa leva uns anos, casi 3, non? Tamén, casi 3 ao fronte da vicerreitoría do campus de Ourense.
é unha persoa moi querida ali no campus e ten moitísima experiencia e o vai facer fenomenal. Ten varios retos, o do campus Auga, de conseguir acreditación, pero tamén pois, conseguir mellorar o recoñecemento e visibilidade do campus de Ourense, que o campus de Ourense non sexa un campus periférico, sexa un campus protagonista e conseguir tamén captar talento para o campus de Ourense. E, finalmente, a candidata a vicerreitoría do campus de Pontevedra, Sara Domínguez Lloria, que é profesora titular na Facultade de Ciencias de Educación no ámbito da didáctica musical. E tamén pois, ten o reto de conseguir a acreditación do campus CREA e conseguir achegar moitísimo o campus á cidade e tamén pois, que ese campus da creatividade sexa un campus recoñecido e que, de novo, o campus de Pontevedra pois, sexa un campus principal, un campus prioritario e olvidemos ese concepto de campus periféricos, non? E darlle aos campus o protagonismo que teñen. Bueno, por ese motivo tamén decidimos hoxe pois, facer esta xuntanza e dar a oportunidade pois, aos nosos compañeiros que están en Ourense e Pontevedra que poiderán asistir. Creo que temos agora casi 100 persoas conectadas. Pois agradezo tamén a posibilidade de ter este formato campus remoto que no seu día, pois ante o reto da pandemia, pois decidimos montar campus remoto e agradecer moitísimo ao Vigo Televisión que sempre pois, nos bota unha man. Gracias, Paco, por estar aí sempre e axudarnos a facer pois máis doado que o coñecemento chegue a todas partes. Xa, bueno, aí tedes un pouco a todo o equipo. Eu no seu día dixen que verdadeiramente o que a vos importa e cal vai ser o xerente e que o íamos presentar antes de que rematara a campaña. E como H2040 cumpre, pois aquí cumprimos. Entón, Juan Carlos Porrúa Pardal vai ser o noso candidato a xerencia da Universidade de Vigo, candidato por H2040, e teño un breve bosquexo do seu currículum, despois, se queres, ti podes engadir algo máis. Pasa a seguinte, por favor. Bueno, é funcionario do Corpo Superior da Xunta de Galicia, do Grupo A, ten máis de 40 anos de experiencia na administración pública e en postos directivos de alta responsabilidade, ten tamén unha ampla traxectoria en dirección e xestión pública, con desempeño como subdirector xeral, director de área, xefe de gabinete, xefe de servizo en diferentes departamentos da Xunta de Galicia, do Concello de Santiago, no que estuvo 5 anos, e tamén outros organismos públicos. É especialista en planificación económica e orzamentaria, con experiencia directa na elaboración e seguimento de orzamentos públicos, xestión dos capítulos 1, 2 e 6, control financiero e administración de recursos. É experto en recursos humanos e organización administrativa, con responsabilidade en relacións de postos de traballo, fixo RPTs de máis de 1.500 persoas, negociación sindical, é unha persoa moi conciliadora, moi negociadora, ese talante que queremos que persista e perdure na Universidade de Vigo, tamén en ofertas públicas de emprego, estabilización de persoal, nóminas e dirección de equipos. Ten experiencia en contratación pública e servicios xerais, en temas de coordinación, licitación, pregos, mesas de contratación, mantemento de infraestructuras e réximen interior, entre outras. Bueno, ten unha vinculación directa, ademais, co sistema universitario galego, é dicir, coñece as universidades, e nese sentido, o exercer como subdirector xeral de universidades e responsable de apoio ao estudantado universitario. Comentaba antes que estuvo ao frente de temas de bolsas, de acceso á universidade, de coordinación coas 3 universidades públicas galegas, co cual pois, tamén coñece ampliamente a universidade. Participou na planificación do financiamento universitario, así como en procesos normativos e de coordinación institucional vinculados ao sistema universitario galego. Ten experiencia en modernización e simplificación administrativa, un dos retos que creo que precisa moitísimo esta universidade, impulsando a mellora de procedementos, avaliación de unidades administrativas, transparencia e sistemas de calidade na administración pública. Ten unha amplia traxectoria tamén en captación e xestión de fondos públicos e axudas competitivas. Actualmente está como responsable de convocatorias estratégicas na Axencia Galega de Innovación, GAIN, co cual se permite ter ese coñecemento. En definitiva,
Creo que ten un perfil de liderado, negociación, resolución de conflitos, dirección por obxectivos e xestión do cambio. Para min, é a persoa e o cambio que necesita esta universidade. E xa vos deixo con el para que poida el tamén intervir e darvos o seu punto de vista e despois faremos unha rolda de intervencións para todas as preguntas que queráis formular, tanto os que estades aquí como os que estades conectados online. Juan. Pues moitas gracias, bos días a todos e a todas. Teño que agradecer a Belén Rubio que sin coñecerme apostou por levarme de candidato a xerencia, pero enormemente ese agradecemento. Amigos comuns, pois fixeron que hoxe se señamos amigos os dous. Eu pouco vou a dicir, vou a estar á espera do que vos queirades saber para poder responder e contestar. Fixo un currículum moi inflado, como suele facerse nos currículums, Belén, pero sí é certo que a trayectoria que estuvo plasmando é a vida real profesional que vivo durante pois casi 42 anos que levo na administración pública. Eso só se fai porque se levan os anos, é dicir, pola experiencia da vida e porque creo firmemente, e iso que non son moito de creer, pero en isto sí creo, que como son funcionario igual que a vos, pois hai un elemento que polo que teríamos que pelear todos, que é a posibilidade da mobilidade funcionarial. Tuve a sorte de poder ter esa mobilidade, poder ir dun posto a outro, moverme. Eu empecé de auxiliar administrativo interino lá nos anos 84, co cal creo que coñezo desde dentro a traxectoria e as peleas que temos que facer o personal funcionario para ir logrando pequenos avances. Por remontarme, ainda que sea moi atrás, e logo xa paso a día de hoxe, daquelos interinos, aquí non había ninguén, me parece, desa época, polo que vexo, solo cobrábamos o 80% do salario, non era o 100%. E nos costou moito pelealo. E vou dicir un nome con quen o peleamos. Se creou unha comisión na Xunta para pelear diante do Parlamento que poidáramos para cobrar o 100% do salario como funcionarios interinos. Hubo un informe que o respaldou, que estaba feito por Meilán Gil, que daquela cobrou 100.000 pesetas, que era moitísimos cartos, porque eu ganaba 49.000, o sea, con eso vos digo todo. E en esa comisión, pois estábamos algúns que éramos do grupo D e outros que eran do grupo A como interinos. En ese grupo A, vos digo dos nomes que coñecedes todos, que é o señor Feijóo e Carlos Negreira, que foi alcalde da Coruña no seu momento, para poñervos en un contexto. Polo tanto, pelear polos dereitos dos traballadores fun sempre o primeiro, porque considero que cando peleamos por un dereito, porque temos, valga a redundancia, dereito a él. As administracións públicas, sobre todo, quizás as máis pequenas, adoitan a estar un pouco como en segundo plano. Digo eso porque veño dun concello que, ainda sendo o Concello de Santiago, era unha administración bastante olvidada, con 11 anos sin facer un RPT, por exemplo. É dicir, non entras nun concepto dunha consellería estar 11 anos sin ter un RPT actualizada. O RPT é un instrumento que calquera empresa, sexa administración ou non, é un instrumento que ten para a xestión do seu persoal. Por lo tanto, ten que coñecer quen está en cada sitio, que postos ten, como os ten e como debe revalorizarse cada un desos postos. Entón, a min é un reto apostar por vir á xerencia de Vigo. Son unha persona de retos de toda a miña vida, donde había un reto, ali me apuntaba eu. Dicías, Belén, que apostábamos pola lingua galega. Cando nace a Lei de Política Lingüística no 83, ano e medio despois, eu cando ingreso na Consellería, e o meu primeiro destino foi política lingüística. A campaña de Fálalle Galego, que non vos acordades ninguén dos estades aquí seguro, estaba nas mans, gracias, algúns sí, bueno, os menos nos acordamos. Pois esa campaña de Fálalle Galego naceu naquel momento, estandeu na Consellería e que nos movíamos, pois Galicia pueblo a pueblo, polos pabillóns, cos alumnos de primaria e demais. Hai outro punto en esa trayectoria tamén, pero que tamén é no meu currículum, seguramente moitos estudiaxedes pola ESB, e en ese ESB, o ciclo superior de ESB, cando se implanta o decreto das ciencias sociales en galego, Juan Porrúa tamén está en política lingüística, un dos artífices dese decreto, pero que ademais son autor do libro de Ciencias Sociais de sexto, sétimo e oitavo do Grupo Anaya, de galego, que aí estaba Xavier Cortizo, Xavier Madriñán e Juan Porrúa como autores. É dicir, que en esa aposta
tamén me meto de cheo porque veño dela tamén. E logo, si, o que vos queirades, si disposto o que sexa de preguntas, que esperades do novo xerente, e eu o que si espero de todos e todas é poder ter unha comunicación que Belén dicía interna e fluida. Eu lle dicía a Belén o primeiro día que estuve con ela que son persona de portas abertas, é dicir, o meu despacho nunca ten a porta pechada salvo que estea con alguén despachando algo importante. Pero, se non, sempre está aberta e ali non hai que pedir cita. Un traballador da casa non ten que pedir cita para ir a ver ao xerente ou para ir a ver ao subdirector ou ao jefe de servicio. É dicir, pareceme absurdo. Eu tuve un conselleiro que de ser xerente me va a ir falar moitas veces del, que foi Juan Piñeiro Permuy, conselleiro de Educación durante moitos anos, desde o ano 90 hasta largo tempo, hasta que chegou a Celso Currás. Juan Piñeiro, que era funcionario da alta inspección, tiña o seu matiz político e ideoloxía política, pero nunca perdeu a súa condición de funcionario. E iso tiña moi claro. E cando un funcionario pedía unha audiencia con Juan Piñeiro, éramos o primeiro en ter cita. E a parte era que cando necesitaba algo, cando nace o Centro de Investigación Ramón Piñeiro, nace comigo e era Juan Piñeiro o conselleiro. E nace ese servicio comigo. E el me chamaba directamente por teléfono, me dicía, non é que me salta o director xeral, é que ti me das a información da primeira man. Entonces, ese contacto directo ca persona que xestiona, ese é Juan. E eu son pouco de despacho, son moito de pasillo. Me vades a ver por los vosos despachos, por los pasillos, contactar ca xente con que estás hoxe, que estás facendo e demais. Dicía Belén que traballa en modernización e simplificación administrativa. É de etapa da miña vida como xestor que máis me enorgullezo. E o digo así de claro. Cando a mediados dos 90 se crea esa subdirección xeral, e houve para ali no ano 98 ou 97, por aí, e asumo ese reto, vos digo que a Xunta ainda non tiña nin siquiera determinados os procedementos administrativos. En ese momento foi cando se fixeron, se perfilaron, se definiron, hoxe vedes todas as convocatorias, e son TR 488A, por exemplo. Toda esa codificación naceu en ese momento, cando se fixo esa simplificación. E aparte se estudiaron os procedementos, se analizaron, moitos deles se simplificaron, que é algo que polo que temos que ir, porque hai labor sobrante, e hoxe máis que daquela, porque temos tecnoloxía que daquela non tiñamos, pero hai pasos que non dan valor, e o que non dá valor ao procedimento sobra, e o que sobra se saca, é un paso inútil. Só vos vou dar un exemplo que foi moi importante naquele momento. Nos creamos de todos esos procedimentos un grupo deles que eran o SERI, é dicir, Servicio de Resposta Inmediata. Que facíamos co SERI? Pois aqueles procedimentos, como por exemplo a exención de lingua galega, e me volvo aí outra vez ao galego, que eran alumnado que viña de fora, sobre todo fillos de militares que viñan de Cartagena e viñan a Ferrol, o Saturnino Mentojo era un instituto prácticamente de alumnos fillos de militares que eran que viñan de fora. Pois o que fixemos foi simplificar a tal extremo que o que era antes para obter a exención era o alumno, que, mellor dito, o pai que solicitaba a exención do galego do alumno, o director que informaba, o inspector de turno que informaba, o delegado da provincia que informaba, e logo a directora xeral de Política Lingüística que propoñía e o conselleiro que resolvía. Inútil para eso. Que se fixo? Delegar no director do centro esa competencia. Polo tanto, o pai do alumno simplemente solicita, reúne os requisitos, o director resolve favorablemente. Se hai algún tipo de problema e entón resolve desfavorable, ese informe ven á Consellería, que a Consellería sí é quen resolver en definitiva. Co cal se adiantaron pasos que o que antes se iniciaba en setembro e a veces chegaba ao fin de curso e o alumno non sabía se tivera exención ou non, acabou sendo que antes de Nadal todos tiñan a súa exención recoñecida. Eso foi o gran avance, non digamos dos de licencias de caza, pesca e demais, que foi igual de brutal. Por poñer solo un pequeno exemplo do que foi, porque eu son dos que digo que os datos fan calar os relatos, porque moitas veces temos moito relatorio e ao mellor non temos un dato que poñer sobre a mesa do que realmente sí está feito. E a mí me gusta que os datos sean os que canten. E eu non teño máis que dicir, máis que darvos palabra e o que Belén diga. A ver, o mellor podías comentar un pouco, claro, como ves a universidade e que cousas queres afrontar
no marco da universidade. Aproveito tamén, que non o dixen antes, para dicirvos que igual que temos en YouTube eses vídeos con cada un dos vicerreitores e vicerreitoras, tamén temos un vídeo con Juan no que eu lle pregunto sobre algunhas cousas de como íbamos a afrontar o futuro da universidade desde o punto de vista da xerencia e tamén, bueno, pois vos recomendo velo porque aí pois contas moitas cousas, pero creo que algunhas desas, en lugar de que che fagas preguntas, tes aí un listado de accións, non, que che gustaría levar a cabo na universidade, quizáis as podas comentar inicialmente. Sí. Disculpa. Vou dar primeiro a miña visión e despois as vosas preguntas, que eu creo que é moito mellor. Hai unha serie de puntos que en calquera administración son comuns, outra cosa como estean sendo levados en cada lado. E en todas partes se pode beber de todo, que é moi importante, e todo non é de implantar directamente, pero sí que todo é adaptable a cada un dos sitios. E un primeiro punto que me parece importante é a mobilidade, e vos facía antes referencia a él. A necesidade de ter concursos públicos de carácter xeral e frecuentes para que todas as prazas vacantes, todo o personal poida optar as plazas que estean vacantes en ese momento. Eu, cando cheguei ao Concello de Santiago, quedei moi sorprendido de ver que había cantidad de prazas vacantes, mellor dito, de postos vacantes, sin interinos tan siquiera, é dicir, que non... Xente que se xubilou non se cobreu a vacante, xente que levaba de baixa de longa duración, se son baixas curtas non se pode estar cubrindo interino porque non hai marxen casi, pero si baixas longas que non se cubrían. Entonces, claro, había servicios, perdonad a expresión, subían polas paredes porque as persoas que estaban non daban a máis e por moito que se zuzara, pois non podían salir as cousas, non? Entonces, eu penso que é un primeiro paso ver como cubrir as vacantes, un concurso xeral, e logo ver a opción de posibles interinos, sobre todo naqueles postos de carácter máis transversal e de apoio, pois sería un dos primeiros puntos. A promoción profesional, estou facendo referencia un pouco a estes puntos sobre a trayectoria pasada, é algo a que temos dereito todos os funcionarios. A carreira que temos os funcionarios, pois é a promoción, non temos outra. Acabades de aprobar agora o acordo da carreira profesional ou da carreira horizontal, do cal me alegro mogollón e que me parece que nunca é tarde cando se aproba, e hai que tamén agradecer a Pachi a xerenta actual de chegar a este acordo de consenso con todas as organizacións sindicais, pero que xa era hora que Vigo tamén tuvera a carreira profesional. Eu cando cheguei ao Concello xa iba co grado 2 da carreira na Xunta, e ali ainda estaba sin implantar. Se aprobara en extremis un acordo e ali estaba un pouco morrido. Se implantou o acordo e cando eu me fundo ao Concello, no ano 14, pois xa quedaba para convocar e aprobado xa en mesa sectorial o terceiro grado. O terceiro grado. Aquí vamos a empezar nun, pero vamos a ver a forma de axilizar o máis posible. Belén xa vos dixo algunhas propostas e xa deixou caer a celeridade que queremos levar este caso. E logo está a promoción interna, tan importante como a carreira profesional, porque a promoción interna é a opción que temos a poder consolidar os nosos niveis e poder ascender. É a carreira que temos dentro da casa. Tamén para poñer exemplos, e no Concello se que é unha promoción interna de que todos os grupos C2 de carácter administrativo, por outra parte están os bomberos, se sacaron tantas plazas a promoción interna para C1 como plazas había en C2. De forma que todos puderan promocionar aí. Logo, cos C2, se buscou que facer con esas plazas vacantes. Vale? E se fixo, por exemplo, o Corpo de Bombeiros. O Corpo de Bombeiros de Santiago eran todos C2. Se sacou unha promoción interna masiva a C1 de todas tantas plazas como personal reunía os requisitos. É dicir, tiña que levar os 2 anos no posto, ter a titulación e demais. Vale? Pero se fixo para todos os bombeiros. E a Dios gracias, bueno, gracias ao traballo de todos, mellor dito, seguiron con esa tendencia e acaban de sacar na última oferta de emprego, pois igual tamén, todos os cores se reúnen requisitos que non tiñan no, perdón, dixen no 14, no ano 24, cando me sei do Concello. Todos os que no ano 24 non reúnen requisito e reúnen agora, xa poden poder promocionar. É dicir, que a volta de 4 anos, como máis tardar, todos estarían no grupo C1. Esa é unha das ideas que, se demos ocasión, traio para poder implantar e, aparte, pois,
está consensuado ca posible reitora, digamos que xa reitora, vou apostar, e que vamos en esa liña. Outro tema que tamén para min é importante é, dicío antes, o de RPT. Quizáis queremos sempre nun RPT que abarque todo como un paraíso, eso non existe. É dicir, non hai un vergel en el mundo mundial. Todas as rosas teñen espiñas, punto. Entón, sempre vai haber alguén pois moito máis contento, outros algo menos e alguén descontento. É inevitable. Que temos que buscar? Pois o maior consenso posible. Dentro das posibilidades económicas, dentro das posibilidades legais, ver hasta onde podemos chegar e ver que postos podemos. Eu non digo nunca reclasificar, porque reclasificar significa que quen está nun posto se lle reclasifica. Me vades a perdonar a expresión que uso sempre en petit comité. Os postos con bicho non se reclasifica, promociona. Vale? É dicir, se alguén está en un posto que ten un nivel, que ten unha categoría que consideramos que inferior que realmente desarrolla, haber a posibilidade de que a igual traballo, igual remuneración. Eso é lei. Para min é sentencia. É dicir, igual traballo, igual remuneración. Hai que ver as opcións. Reclasificar de postos non son nada partidario a eso. Pero hai promocións internas que se poden facer. Hai promocións específicas, incluso concursos específicos, non ten que ser un concurso xeral. É dicir, temos que valorar e avaliar todas as opcións. Primeiro hai que analizar a situación. Ver a RPT que temos de partida, ver como podemos, se non digo mellorala grandemente, actualizala para avanzar e mellorala, porque temos que ter un punto de partida un pouco actual e adaptala o máis posible ao cuadro de personal. Todos os anos que os orzamentos se aproba o cadro de personal. E o lóxico é que o cadro de personal vai a parello que RPT e RPT vai a parella co cadro de personal. A día de hoxe, sobre todo desde a Lei da Función Pública do ano 15, non vale ter un RPT con todos os postos necesarios na organización, pero só teño cubertos orzamentariamente hasta onde me dan os cartos. Non, teñen que ir parello. Na RPT teñen que haber tantos postos como financiación teñen. Antes facíamos un diseño de RPT maravilloso e bonito que necesitaba a Universidade de Vigo, pero non tiña cartos para cubrir a mitad dos postos. Pois de pouco sirve. Pero quedaba no cartel, non. Vamos a ter un RPT acorde ás finalidades orzamentarias. Pero tamén vos digo, a forrar non vamos a forrar. Vamos o que temos de capítulo 1 se vai a gastar no capítulo 1. Sexa co personal interino que se necesite, sexa ca actualización de RPT, e ver incluso cas tasas de reposición hasta onde se pode chegar. Seguramente, igual hai unha lei de orzamentos do Estado. Mentres non modifiquen a lei de orzamentos do Estado, tal como está, hai unha pequena vía de escape para unha tasa de reposición según a que servicios un pouco máis ampla que a do 100% a máis do 110%. Pero, bueno, estudiarémoslo en cada caso no seu momento. Pero sí que é unha prioridade e é, non sei se un reto, un desafío, sacar isto adiante. Logo hai un tema tamén importante que son, bueno, con eso vai entrelazada todo que son as ofertas de emprego pendentes, as que hai que sacar, que postos habría que valorar se compensa mantelos ou amortizalos a crear outros de maior categoría ou especialización, é cuestión de velo. Pero hai un aspecto para min importante, ou moi importante, que é o concilia ou a conciliación. Todos temos familias, algúns con rapaces máis pequenos, outros menos pequenos, outros con pais ou nais maiores, é dicir, o que sea. A súa situación persoal, como di a miña filla, me interesa máis o bestar que a ganar. Por lo tanto, cada un concilia como lle parece. Vale? Entón, en esos términos, hai elementos importantes que temos que negociar e traballar. O teletraballo. Non é que eu sea un gran partidario do teletraballo, pero o teletraballo veu para quedarse. E non podemos renunciar a él. Por lo tanto, temos que afilar moi ben, legislalo moi ben, xunto con eso, a xornada de traballo, a súa duración, a flexibilidade laboral e as ferramentas de seguimento para esta xornada. É dicir, é todo un pack, por dicirlo de algún xeito. Para ter teletraballo temos que ter unha moi boa organización interna previa. Temos que ter unhas ferramentas de seguimento do horario e de conexión remota moi clara tamén e que poidamos vela no momento día a día. E iso conleva esa posibilidade de flexibilidade horaria, que ten que haber un horario de permanencia fixo
e co resto de horas pois poden ser, bueno, pois ao largo da semana se poidan ir computando, sumando e que a final de mes pois nos dea un número de horas que sea correcto e que sempre estemos dentro das 1.500 horas anuais, pois estemos aí enmarcados. Vale? Eu estou na Xunta, lo he vivido fai moitísimos anos, nós temos 37 horas e media a semana, non 35 como tendes vos, pero en esas 37 e media temos unha xornada obligada que é de 9 a 14:30 e o resto das horas pois tes desde as 7:30 da mañá hasta as 8 da tarde. Durante toda a semana, pois malo será que non podes ir conxugando o resto de horas. Temos que buscar por aí, pero claro, temos que ter tamén unhas ferramentas que nos permitan medir eso e poderlo avaliar. E iso vai entrelazado con un punto final, que son obxectivos. Todos nos temos que marcar un obxectivo. Da igual que non lo pidan que non, da igual que non lo paguen que non. Pero temos que marcarnos obxectivos. E eu en eso só vos vou enseñar desde aquí o que é un dato. Agora estou de jefe de servicio, de xefe de departamento con jefe de servicio de xestión de axudas en Gaín. Xestiono FEDER, basicamente, moitos millóns de FEDER, pero o meu servicio é un servicio moi grande, somos 20 personas no servicio, hai subdireccións que non teñen a cuarta parte, pero temos moi marcado cada semestre os obxectivos que temos que conseguir. E van as tarefas e as actividades de cada quen. Son grupos de traballo dentro dese servicio, todos coñecen todo, pero non todos saben de todo, e a cada quen se lle está marcado por grupos pois os distintos obxectivos que temos marcados en base a unhas tareas, a unhas actividades que ademais permiten que cando a xente teletraballa eu poda seguir que tareas, que actividades estuveron desarrollando durante o teletraballo, se van marcando, e iso facilita moitísimo a labor, moitísimo. E iso é onde temos que ir. Non vale dicir, é que eu non paro de traballar. Bueno, e que fixeche? Esa é a primeira análise sempre. Porque, claro, que non paramos de traballar. A veces traballamos, eu creo que demais. Pero non o temos recollido, organizado, preparado. E é moi importante. E con isto enlazo o manual de benvida, de chegada, chamadelle como queirades. Temos que ir pensando no relevo xeracional, nas novas persoas que vayan entrando e que algúns estarán para ensinar e outros xa non estaremos para ensinar. Pero ten que haber un manual de procedementos que lles permita a quen chega saber por onde arrancar moi facilmente. É fundamental. Este é como chamábamos antes na escola a caradá. É básico. Si cumplimos estes ítems, xunto ca modernización e simplificación, que xa antes me referín bastante a ela, si cumplimos estes ítems, daqui a 6 anos, eu diría, o Vigo nos últimos 6, sobre todo os últimos 4 anos, dou un golpe exponencial brutal a nivel internacional e a nivel nacional. Si cumplimos isto en 6 anos, o golpe vai a ser 2 veces maior e tendo a seguridade, vos lo digo pola experiencia que levo na chepa, de que eso se irá así. Ahora sí, vos deixo xa todo para vos. Gracias.